Mirade que vos conto. Estou nun proceso de acabo de coller a gaita e vou empezar a afinar e acordeme de vos. Digo, vou non gravar. Que seguramente insistindo nestas cousas cada día podemos ir mellorando en cousas. Mirade. Estou aproximando o ronco, isto vai variando durante os 5, 10, 20 primeiros minutos. E quería aproveitar o vídeo para falar de... Este ruido non hai ninguna afinación, é dicir, non dá nada, dá... Entón, xa en algún vídeo anterior o dixen, debemos aprender a controlar isto. O son que está salindo dos tubos sonoros non está afinado, porque para afinalo necesitamos a presión. Entón daría afinación máis ou menos que sepamos quitar da gaita, vale? Entón, para min é moi importante, volvo a insistir, non hai ninguna nota clara aquí, é unha distorsión, como evitalo? Pois controlando o que apretamos na gaita. A gaita está floxa, se apreto, sona, entón non apreto. E entrarán solo cando eu quero que entren, non cando eles queren. Iso é moi importante practicalo. Xa está. Como practicamos isto? Pois collendo unha nota pedal e parando, co afán de controlalo. Empezo a medio aire. Fixadevos no soplo que estou utilizando. Cando empezo a medio aire. E entón o que teño que facer é soplar para manter aquel aire que necesito, salvo cando me vai a vir un corte, que entón teño que volver a traballar a medio aire. Una. Dos. Tres. 4. Si controlamos isto, vamos a deixar de facer algo que é feo. Que faga un gaiteiro, bueno, ainda ten un pase, pero está feo. Pero imaginade, ese gaiteiro multiplicado por 10, por 6,
por 12, por 20, enriba dun escenario. Cada un ca nota que lle saga. Temos que controlarlo, polo menos debemos intentar controlarlo. Sobre todo se xa empezamos a decir que somos gaiteiros. Veña, espero ser de axuda.